Que tal, amigos? Grazas por estar un día máis aquí con nós nesta semana tan especial de Atrápames con xente solidaria recadando cartos para institucións. Hoxe todo o que recademos será para Fundación Andrea, de apoio a nenos con enfermidades de longa duración, crónicas ou terminais. E arrancamos co bote en 3.500 euros. E agora saudamos a Pili e a Carla. Carla, que di todo mal, pero foi un ano moi bo 24. Sí. Sobre todo para todo mal. Sí. E que proxectos temos? Pili, Carla, que me contades? O meu proxecto é ir de vacacións. Onde queres ir de vacacións? Calquer sitio. Agora mesmo, con tal de non traballar, Ti calquer agora cousa. estás nun exceso de traballo. Bueno, Veu todo xunto. Non é un exceso, é que non me gusta, sinceramente. Sinceramente non. Sí, Non che gusta de traballar? traballar non me É gusta. normal. Claro, é normal. Entón, se puderan vir unhas vacacións, pois non lle dicía que non. E ti, Tampouco Pili? pido moito, A mí que non me falta o traballo, Paquiño. Que non falte traballo. Saúde é o máis importante. Estamos abertos a contratación. Totalmente. Con saúde. Aquí estou eu. As dúas, as dúas. Imos, ti contrates a Pili ou eu tamén. Cuidado Que nos contraten para logo ir de vacacións. Estamos perdendo cartos porque podíamos facer aí un dúo extraordinario. Non de cantar, pero sí. Quen sabe? Moi ben. Preguntas para Pili e Carla. Tempo. Se os nenos e nenas se portan mal, que lles traen os Reis Magos? Carbón. Carbón. Que personaxe galego do Nadal traballa de carboeiro e non lles trae carbón aos nenos? O apalpador. Correcto. Quen anda ás apalpadas, que sentido usa fundamentalmente? O mans. tacto. Tacto, correcto. Que parte do corpo humano se asocia co tacto? As mans. As mans. Mainstream ou menestream? Cal é o anglicismo que designa o pensamento da maioría? Mainstream. O mainstream. Mainstream. Yes. Of course. Yes. É correcto. Moi ben esta primeira fase. Cantos puntos na saca común comprobamos? 1.150. Os puntos de arranque para as 5 parellas na vindeira fase. Ollo, que chegan xa os retos. A fase dos retos, esa na que empezan 5 parellas, só poden quedar 4. Cada parella ten que poñer 100 puntos ao dispor doutra. E as primeiras en escoller contra quen se xogan os 100 puntos son a preguiceira de Carla, que quere vacacións, e a traballadora de Pili. Témolo Xa, claro. a parella que temos de lado que leva calada moito Rocío tempo. e Xurxo, Agora van vir todas. estaban aí caladiños como apetos. Tan caladiños hai que espabilar un pouco. Pois que vayan espabilando. Os temas doxe, Pili, Carla, son estes, vémolos. Temos toca o pandeiro Manuel e que non falte Ledicia. O pandeiro. O pandeiro. Venga, o pandeiro. Pois falando de pandeiro, tai música, porque ten que traer música o pandeiro. A primeira por 20, tempo. Un que moveu o pandeiro camiño de Santiago foi Pucho Boedo, canta con el. A Santiago voy ligerito. Caminando. ¡Comprobamos! A Santiago voy ligerito caminando y con mi paragüitas por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligerito suspirando. A Santiago voy ligerito. A Santiago caminando é correcto. Camiñamos cara dos 30 puntos, que é a do medio tempo. Segundo a Real Academia, que parte do corpo se lle chama familiarmente pandeiro? O cu. O traseiro. En castelán é o conxunto de números racionais, cu, que é correcto. E a 50 puntos que vale a última, tempo. Move o pandeiro co baile suá suá. El baile del suá suá, un baile que está de... De moda. ¡Comprobamos! El baile del suá-suá, un baile que está de moda. El baile del suá-suá, un baile que está de moda. Agarra a su pareja y no la deje sola. Dale una vueltecita, brillando la baldosa. Y abajito se siente suá, suá, suá. Ay, caramba, suá, suá, suá. Ay, caramba, suá, suá, suá. El baile del suá-suá. Está de moda, puxo de moda París de Noia, que non pasa de moda. O suá suá é correcto. máis retos. Retan agora Xurxo e Rocío Durán.
Pois, teremos que retar as que creo que non retamos nunca, non? Que son Pili e Carla. Non é por devolvela, en absoluto. É a que nos É queda. porque botamos contas e faltabades vos. Temos máis temas. Cal lle poñemos a Pili e Carla? Que ben iban, Toca Manuel e que non falte ou Ledicia. Toca. Toca? Toca. Toca. Porque Pois toca de primeira a de 20, tempo. Que peza do interior da campás se ten que tocar para oír as badaladas de fin de ano? Que peza. O chirimbolo este. O péndulo este, o péndulo. O tracatrá O tracatrá este. A cousa esta... O tirulilo. A ver, nin O tirli... péndulo este. Péndulo. Eu que sei. Péndulo. Chámase badalo, chámase badalo, chámase badalo. Casi, Pili, casi. Por 30 a seguinte. Con música, tempo. Toca seguir ao líder. Follow the líder, líder, líder. Follow the... Dios, que será? Foro de líder, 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 foro de líder. Sígueme. Comprobamos. Foro de líder, líder, líder. Manos arriba y abajo, óyeme mi gente. Es correctísimo, correctísimo. Era difícil, era difícil. No, pero teño que felicitarvos a todos, parabéns, Nunca viche porque xente tan nunca desincronizada. tal cousa vin, vamos, pero Esto enseñámoslo antes de entrar. esta historia da televisión. Da coreografía. Derradeira da quenda, de máis valor, 50 en xogo, tempo. Que membro do corpo lle falta a unha persoa toca? Unha perna ou que? Toca. A ver, di. A perna, bueno. Unha perna. O sea, se ten a Eu perna diría outra non. cousa, pero ela di eso. Cuidado con dicir tal, é o dedo, o toco que lle falta dedo. Faltalle un dedo. E cas outras 4 parellas formamos 2 cuartetos. Como quedan as cousas? Pois temos por unha banda magos e cociñeiros, temos a Dani, Juana, Tei, José Luis e Pepe nun cuarteto. En outro cuarteto temos a Xurxo acompañado polas voces brancas de Carla, Pili e Rocío Durán. Xa sabedes que hai que chegar antes que os outros aos acertos, así que comezamos xogando máis opcións. 3, 6, tempo. Pepe Solla ten unha estrela Michelin, pero cantos soles Repsol acumula? 3. Veña. 3. Dalle, Pili. Esperachedes a que fora o segundo 3 para que nos quedara a cousa máis ben enfiada. Esperachedes ao segundo 3 porque son 3, é correcto. Outras 2 opcións. Médico do ano, galego do ano. Tempo. Que premio lle foi concedido ao doutor Juan Atei no 2024? Galego do ano. Pode ser, non, médico do ano. Médico do ano. Médico do ano. No, eu creo que sí. Galego do ano. É correcto. Obrigados a acertar opcións. Cricket, karate. Tempo. Nas pasadas Olimpíadas de París, 3 deportes deixaron de ser olímpicos. O béisbol, o softball e o... Cricket? Sí, non? Veña. Cricket. Pois non, Como non? foi o karate. Foi o karate. Carla, Pili, Xurxo, Rocío. Abuelo, amigos.